O conselleiro de Sanidade Antonio Gómez Caamaño achegouse esta mañá a Portodosón para asinar co alcalde da localidade, Luís Soujo, o convenio de colaboración para a reforma do actual centro de saúde da localidade. As dúas administracións asumirán o 50% o total do custe da actuación, cun orzamento duns 43.000 euros. As obras consistirán basicamente na impermeabilización da fachada traseira do edificio, para evitar as continuas filtracións. Este convenio é un convenio que financiamos ao 50%, cunha aportación de 21.000 e pico o Sergas e 21.000 e pico o Concello de Portodosón, e o que vamos a facer é un mantenimiento da cubierta, limpieza e cambio de tellas, impermeabilizar a zona máis que dá ao sur, que é máis abatida polos ventos do sur, e tamén, bueno, pois, sellado de fiestras e todo o que conleve, pois, que non entre humedad no centro de saúde. Segundo sinalou o propio conselleiro, será un pequeno lavado de cara, mentres avanzan na tramitación do que será o futuro centro de saúde da localidade, que será construído nunha parcela de titularidade municipal entre o actual Concello e a Casa de Cultura, na zona da Atalaya. E además hoxe, como vistes, firmamos a segregación e a parcelación do ante notario para que nos podamos poñerlle a disposición os terreos do futuro centro de saúde de Portodosón. Bueno, pois é unha parcela de 2.600 metros cuadrados, ubicada entre a Casa de Cultura e o Concello de Portodosón. Por que elegimos esta parcela? Pois elegímola por a centralidade que ten do casco urbano, e aparte que tiñamos outras opcións, pero bueno, pois tiñamos que facer un desembolso moi importante económico para as arcas municipales, e isto como xa propiedade, pois simplemente é poñer a disposición os terreos. O Concello ha feito os deberes, ora o único que falta é que transfiran o terreo, aceptalo, pola Consello da Xunta e empezarse a traballar no ano que ven, no que a redacción do proxecto básico e de execución do futuro centro de saúde. Unha gran superficie que vai ter moitas implicaciones tamén desde o punto de vista asistencial, máis consulta de atención primaria, máis consulta de pediatría, unha nova prestación, como pode ser a odontoloxía, salas de educación comunitaria, bueno, realmente un centro de saúde á altura e das necesidades do siglo XXI. Isto se enmarca perfectamente na política da Xunta de Galicia de ir pouco a pouco renovando todo o que as infraestructuras de atención primaria, que como todos sabedes é un pilar básico da atención sanitaria en este país.